problema, o Goberno do Partido Popular, no Concello, na súa delegación, na Xunta de Galicia, é o feito de que estas persoas fagan o uso do dereito á manifestación e á libre expresión para denunciálo e pronunciarse en contra. Os colectivos e persoas que fan eso son considerados violentos polo sistema, cando deberían de ser exemplo de comportamento. En cambio, para este sistema, o decente, o normal, o habitual, é ter miles, millóns de vivendas baleiras e que durante o ano 2014, neste país, en Galiza, sete familias fosen desaloxadas diariamente, cada día sete familias á rúa. Eso é o normal. Aquí intentouse normalizar algo que en realidad é unha violación sistemática dos dereitos humanos. A cidadanía foi, unha vez máis, moi por diante das institucións na defensa dos dereitos. É quen paralizou desafiuzamentos, quen defendeu a sanidade pública, a educación. O secuestro das institucións por parte dos bancos e dos grandes poderes económicos está amenazando os dereitos e a democracia. Esta loita de quen loita contra os desafiuzamentos xa non é opcional, non se fai por capricho, e que realmente a vida de persoas está en xogo, e cando a xente perde o seu traballo, perde a vivenda, vaise quedar na rúa sin que exista vivenda pública onde poder aloxarse, e ademais pódelle quedar unha debedade por vida. Cando se expulsa deste xeito a xente do sistema, sin deixarlle ninguna hipótese de recuperación e tendo todo perdido, esa xente reacciona. E o único que queda é loitar polos seus dereitos. Vou a ler como describe unha activista cualificada antidesafiuzamentos a labor da súa organización. Somos unha organización que traballamos, di ela, en favor dos dereitos colectivos. Impulsamos a solidaridade e a autoorganización da xente. Non somos asistencialistas, nin paternalistas, nin xogamos a ser Robin Hood. Cando alguén se achega a nós, normalmente, a través de alguna asamblea, que facemos ou mediante un simple correo electrónico ou chamada telefónica, o primeiro que facemos é averiguar se se trata realmente dun caso de vivenda única, se é vivenda habitual, porque podemos encontrarnos ante un caso de segunda residencia ou vivenda comprada con finalidades especulativas. Unha vez que verificamos isto, o primeiro que facemos é implicar a familia afectada no proceso. E antes de que chegue a data do desafiuzamento, imos falar cos servicios sociais para que fagan unha petición de suspensión ao xulgado mentre se busca realoxar esta familia. Se o xuiz ten unha carta de servicios sociais conforme se está a buscar unha solución, normalmente adoitan ser sensibles e gañamos algo de tempo, mentre se preme a entidade financiera e a administración para conseguir que esa persoa ou familia non sexa desafiuzada. Despois de facer ese tipo de trámites con servicios sociais, coas oficinas de vivenda sempre facendo copartícipes os afectados, entón facemos unha convocatoria pública para llevar a cabo unha resistencia pacífica pero contundente ante o desaloxo, que basicamente significa non deixar pasar a comisión judicial e se se consegue así parar o desafiuzamento. Normalmente aproveitamos a concentración popular para ese mismo día ir ao Concello ou a Xunta de Distrito, aproveitando a forza de ter logrado parar o desaloxo nese momento para contarles a situación, aproveitando tamén a resonancia mediática de impedir o desaloxo, o propio banco pode acceder a buscar unha alternativa para esa familia, etc., etc. Nos casos nos que non podemos conseguir que o banco accedese, pedimos á Administración alguna solución concreta. Esta é a descripción da actividade destes colectivos. Eso para nós é autoorganización, solidaridade, seriedade, eficiencia, moitas das cousas que carecen cambio a Administración. Porque estes movimentos foron e son moito máis eficientes que os seus gobernos na loita contra os desafiuzamentos. E, sobre todo, tiveron a vontade que vostedes non teñen para solucionar este problema. O Partido Popular só actuou con medidas cosméticas cando se fixo visible este drama. E quen o fixo visible foron estes activistas. E por eso merecen o noso recoñecemento. En cambio, o Goberno, lonxe de focalizar as súas políticas en resolver a violación do dereito á vivenda, dereito constitucional, garantindo, implementa unha estrategia de persecución e criminalización contra os que loitan polos dereitos das persoas.
e como colofón a vergoñenta ley mordaza para garantir a impunidade de feitos como estes, barra libre para a represión. Sistemáticamente estas persoas son acosadas a través de denuncias, moitas veces falseadas, multas e sancións económicas, coa intención clara de desmovilizalos, desanimalos. Poderíamos facer un listado cos colectivos antidesafiuzamento en Galicia, coas cantidades de multas que se teñen impostos. Non acabaríamos co tempo que temos. Unha vergoña. Mentras que os que causaron esta situación, mal chamada crise de aumento da pobreza e exclusión social e a perda de dereitos, seguen na rúa e cos seus cartos nos paraísos fiscais a bon recaudo. Parece claro que o motivo último da súa actitude é enviar unha mensaxe clara á poboación. Ningúnha presión popular pode lograr cambiar as cousas en prexuicio dos intereses da banca. A banca e estes poderes non poden permitir que algo así aconteza, sinceramente porque se a mobilización popular logra o seu objetivo, iso sentaría un precedente que os aterroriza. Se esta vai a ser a resposta da Administración, o problema rematará por estalar. Estes movimentos, ademais, están a canalizar unha problemática social. Pero se non hai solución, a xente pode acabar facendo barbaridades, porque a situación é crítica. Nos cremos que unha democracia san e saudable ten movimentos cidadáns sempre activos, sempre vixiantes e sempre reivindicativos. A cidadanía debe de seguir pelexando para demostrar que se pode vencer o discurso derrotista que lle interesa o poder económico e político de que non se pode facer nada. Por eso, nesta iniciativa, solicitamos que se inste a investigar o acaecido en Arins, se houbo un atestado deliberadamente falseado, e que se dé información sobre a magnitude e os datos da represión e das sancións contra os activistas antidesafiuzamentos. Nós tamén queremos un país onde non haxa casa sin xente, nin xente sin casas. Nada máis e moitas grazas.